Comenzamos por la pregunta de don José Luis Méndez Romeu, portavoz del Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia, sobre el enfoque de mejora de la calidad democrática. Para formular la pregunta, tenga palabra el señor Méndez Romeu. Señor presidente, hoxe os medios de comunicación ofrecen unha imaxe desoladora das institucións españolas da vida pública, ou con máximo desprestixio da política e a incapacidade para corregir esta situación. Prescindamos das letanías habituais, non falemos da presunción de inocencia, a independencia da xustiza, o peso da lei, démolo por sabido. Estamos diante dunha situación similar a unha epidemia. As epidemias non se combaten con panos quentes, se combaten con medidas de choque, con mecanismos de prevención rigurosas. Temos un problema mayúsculo que corroe a democracia e o señor Rajoy ofrece perdón farisaico e tiritas e vostede vaguedades. A corrupción, señor Feijó, non distingue de partidos, é transversal. Todos, en maior ou menor grado, estamos afectados por ese problema. Se necesitan medidas estructurais e non cosméticas, como propuso vostede no pasado debate. Atacar os problemas de fondo, incluindo o funcionamento dos partidos políticos, que somos parte notable do problema. Este grupo, modestamente, pero tamén con responsabilidade, ten proposto numerosas iniciativas para prevenir a corrupción. Todas foron vetadas por vostede, pero ao mesmo tempo vostede non tivo ninguna iniciativa relevante. Non queren acordos, pero non teñen propostas. Vostede ten un problema engadido co financiamento irregular da súa organización. Aparece en todas as investigacións. Vostede cala, o señor Rajoy cala. Os sumarios apuntan a unha corrupción institucionalizada, mediante tramas societarias creadas á sombra do poder que teñen, entre outros fines, o financiamento do seu grupo, cunha caixa B generalizada que sirve para pagar sobresoldos, obras ou gastos correntes. Hai de todo nos sumarios. Empresas que reciben contratos da Xunta e pagan comisións. Conseguidores do seu entorno persoal. Desvío de fondos de formación. Relacións persoais altamente comprometedoras entre os dirigentes do seu grupo e os implicados. En todos os casos foi a prensa e os traballadores quenes provocaron a investigación judicial. Nunca foron os mecanismos de control da propia administración. Mentras vostedes no Parlamento de Galicia, como nas Cortes Xerais, dende hai ano e medio, vetaron todas as iniciativas para prevenir a corrupción. Hoxe o problema é maior que nunca. Ten pensado facer algo? Gracias, señor Méndez Romeu. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señoría. Coincido basicamente no diagnóstico sobre a situación política que estamos a vivir neste momento en España. É certo que por fin se empeza a coñecer que foi o que ocurriu en España nos últimos anos. E é certo tamén que hai un goberno, hai un poder judicial, hai unha fiscalía, hai unhas forzas e corpos de seguridade do Estado que non distinguen. E creo que iso é, sin dúbida, un gran avance. Porque cousas que ocurrían na década dos 90, na década dos 2000, cousas que están ocurrindo en algunhas comunidades autónomas, por fin se están sabendo. Eso quere decir, señoría, que as fiestras hai que ampliálas, abrílas, para que se mude certo cheire a podrido en algunhas institucións. E por eso, señoría, nos estamos traballando, e vostede o sabe perfectamente, dende que chegamos ao goberno. Por exemplo, facendo un aparato burocrático de administración menos custoso e máis pequeno. Por exemplo, poñendo límites ás adxudicacións directas a metade do resto das administracións públicas de España. Por exemplo, obligando por primeira vez os concellos a rendir contas ao Tribunal de Contas, ao Consello de Contas, porque senón non poden recibir subvencións. Por exemplo, publicando por primeira vez o patrimonio do goberno porque ningún goberno houbera publicado anteriormente. E, por exemplo, aprobando por primeira vez un código ético para o goberno e para toda a Xunta de Galicia porque ningún goberno houbera feito anteriormente. Señorías,
No debate o Estado de Autonomía propusemos 10 medidas de impulso democrático. Vosted a recorda perfectamente. 10 medidas que pasan por seguir mellorando os procesos de contratación a través dos procedimentos negociados, procesos e obrigas de inhibición de altos cargos, non só durante o seu mandato, sino incluso antes de ser nomeados, regulando os procesos de traspaso de poderes para que ningún goberno poda actuar en funcións e contratar en funcións, e seguindo cos mecanismos de participación, acabamos de aprobar onte un proxecto de lei, completando as facultades do Consello de Contas por primeira vez creando competencias en materia de corrupción e tamén, señoría, plantexando algo que nos parece fundamental e que vostedes referían, concretando o financiamento dos partidos políticos. Non sei exactamente se isto é competencia exclusiva do Estado ou non. Si sei que podemos facer un pacto para o financiamento dos partidos políticos, prohibindo recibir calquer tipo de donación ou axuda de calquera empresa. Isto sigue en pé, señoría. E por iso me sorprende que vostede agora me diga que non propoñemos nada. Non só propuxemos, senón que vostedes apoyaron esta medida. Por iso, señoría, lle propoño, vostedes queren sentarse realmente para ver que podemos facer para abrir esas fiestras e que entre aire limpo e sacar o cheire a podrido das institucións? Nos seguimos onde estamos. Espero que vostede, o seu partido, teña autonomía para sentarse e enfocar estes problemas. Moitas grazas, señoría. Gracias, señor presidente. Réplica, señor Méndez Romeu. Que vostede non leo os xornais de hoxe. Non se sinte obligado a dar ninguna explicación. O todo o que fai non ten nada que ver absolutamente co que hoxe se conta. Sabe o que non ten interés en ler os sumarios? Nin siquiera os sumarios onde aparece abondosamente citado vostede e unha morea dos seus colaboradores. Mire, señor Feijo, se eu hoxe aquí repetira como no célebre grabado de Goya o erro de lanzarnos mutuamente os casos de corrupción, amosaría que non estamos entendendo nada. Señor Feijó, estamos diante dun problema extraordinariamente grave e non vimos aquí para comentar as noticias, sino para debatir a estrategia para prever e corregir esta situación. Porque vostede evita os acordos serios e limítase aos sextos. Sextos tan escandalosos como colocar a quen tivo que ser dimitido por unha doble imputación ao frente dunha empresa pública. Unha canonxía para comprar o silencio. E parece que así se combate realmente os casos que afectan a sociedade e as institucións. A corrupción continuará no futuro, a lo menos que se adopten medidas eficaces en 4 asuntos, medidas verdadeiras. Voulle lembrar, primeiro, despolitizar a administración para que sexa o verdadeiro control do goberno. Vostedes fixeron exactamente o contrario, nada máis chegar ao goberno. Segundo, despolitizar os órganos reguladores. Pero, señor Feijó, é que non é creíble que as contas públicas galegas sexan supervisadas por quen foi o máximo dirixente do seu partido e membro do seu goberno. En terceiro lugar, aumentar a transparencia do goberno, dos organismos e tamén da administración local. E, finalmente, permitir que esta Cámara exerza plenamente a función de control e de investigación. E vostede quere amordazala. Remate, señor, señor presidente, non pode seguir indiferente cando a xente demanda honestidade e decencia. Vostede está ofrecendo tolerancia ou inmunidade. Onte Rajoy pedía perdón. Non abonda. É necesario actuar con contundencia, coa arma da política, pero tamén coa forza que dá a administración. Está vostede disposto a facelo? Das súas verbas, dedúcese que non especialmente. Gracias, señor Méndez Romeu. Resposta, señor presidente da Xunta. Señoría, non só estou disposto a actuar, sino que actuei. E o seguirei facendo sempre que teña algunha dúbida sobre algunha utilización irregular de fondos públicos. Non só estou disposto a actuar,
sino que seguiréis actuando na mentras sea presidente da Xunta de Galicia. E me da igual, exactamente igual, a quen afecte e a quen non afecte. Exactamente igual, señoría. E por eso me sorprende, señoría, que vostede fale de sumarios. Pero como parece ser que non quere falar de sumarios, eu tampouco vou a falar. Pero non hai dúbida de que ese sumario está o suficientemente explícito. Pero, señoría, ese sumario que é sorprendente é que non estuvera na anterior legislatura, onde se deron un 30% máis de cartos a esas empresas e ninguén as investigou. E ninguén quiso saber o que estaba ocurrindo. E, por suposto, todo o mundo miraba para outro lado ata que chegou este goberno e dixo isto hai que inspeccionalo. Señoría, me fala vostede silencio, de algunhas empresas públicas. Señoría, con todos os silencio, respetos. Silencio, por favor, señora Gallego. Si por polo feito de estar imputado un señor nun sumario, non pode ter ningún cargo público, o que me sorprende como vostedes siguen con alcaldes plurimputados nos cargos públicos. E non só iso, senón que se presentan ás próximas eleccións cargos imputados no seu grupo parlamentario e no seu partido. Pero, na miña opinión, señoría, non coñezo nin creo que se produza ningún nomeamento o que vostede se refire nesa empresa pública. En consecuencia, si lle digo, señoría, que o PSOE Nacional dixo a pasada semana que non estaba disposto a falar de corrupción nin a pactar nada. Creo que se equivoca. O Partido Socialista Obreiro Español leva 22 anos gobernando en España, o coñecemos todos, coas súas aspectos positivos e os seus aspectos negativos. E por eso creo que debería de vostede, o seu partido, ter un mínimo de autonomía aquí para poder pactar calquer tipo de medida para mellorar o comportamento das institucións. Eu sigo esperando ese pacto, e propuxen ese pacto. Espero, señoría, que o seu secretario xeral poda pactar con Galicia, é dicir, cos grupos parlamentarios e cos partidos políticos de Galicia, porque se non están dispostos a pactar, señoría, non nos faga perder o tempo. Nós sempre vamos a actuar do mesmo xeito. Cando teñamos algunha dúbida, o Ministerio Fiscal. Afecte a quen afecte e se trate de quen se trate. Lamento, señoría, que vostedes non o fixeran. Moitas grazas, señoría.